Levan 20 anos celebrándose en este 2010 os circuitos culturais do rural de Lalín. Botaran a andar este domingo na parroquia de Anzo. Actuará a charanga Roxedoiro ás 12 da mañá. Será o pistoletazo de saída a unha programación que inclúe actividades en 32 parroquias ata o mes de novembro. Pareceme, creo que é moi importante tamén transmitir como, de certa maneira, unha forma de utilizar o seu tempo de ocio e o seu tempo libre. Creo que unha boa maneira, sobre todo a xente do rural, dispón de a xente maior, digamos, de bastante tempo libre, despois de realizar as tarefas que teñen no rural, e sí que nos parece unha moi boa forma de poder así utilizar este tempo libre. Música, teatro, baile e maxia a cargo dos xuncos Os Trasnos, a Ilola Ouleda Mandeu, dirixida a entreter a xentes do rural. Este ano vai haber unha novedade que, aparte de todos os grupos que cada ano suelen visitar estas 32 parroquias, vai haber actuación de Xacobe Pérez, vai estar dirixida unha actuación de maxia de Xacobe Pérez, xa digo, el vai a chegar a 6 parroquias das máis grandes, unha actuación de música que se titula O Gran Cadabra. Esas parroquias serán Bendoiro, Cercio, Don Ramiro, Goiás, Madriñán e Vilatuxe. Desfrutarán dun espectáculo d'1 hora e cuarto de duración, coa maxia e os contos como eixo principal.